Moi boa tarde, creo que teño que... Xa está, moi boa tarde a todas e a todos os que estamos aquí, que estades aquí, e por suposto tamén os que nos estean a ver por streaming ou que nos vexan noutro momento. En primeiro lugar, quero agradecer ao Consello da Cultura Galega o seu convite a falar hoxe aquí do pensamento de Luisa Villalta, e quero agradecer xa de inmediato as palabras da súa presidenta, Rosario Álvarez, que son palabras que falan de certo da súa xenerosidade, porque son moi xenerosas. Moitísimas grazas. É unha emoción, é un prazer, un gozo estar hoxe aquí. E, por suposto, a Chisco, a Francisco Xosé Fernández Naval, tamén pola súa presentación extensa e intensa. E podo dicir que, ademais, nese afán de compartir, tamén acabamos de publicar conxuntamente o libro Fragor do Urdido, un libro de poemas compartido, feito a os dous en marca de autoría. Bueno, e dicir que este pareceme o lugar e o epígrafe máis axeitado, tal vez, para falar de Luisa Villalta, porque se hai algo que, ou se hai un aspecto que, ao meu entender, salienta na súa poesía e en toda a súa obra, e que a fai diferente e orixinal con respecto a outras tanto do noso sistema literario como incluso doutros de fora, é precisamente a construcción no poema dun pensamento trenzado coa música, dende logo, coa música que, por outra banda, é inherente a toda a poesía, pero é un pensamento que procura o seu propio pensar. É dicir, é pensar o pensamento non do modo habitual, é dicir, non estritamente dun modo racional ou racionalista. Malia que a razón ten un peso moi importante na súa obra, senón a través dese pensar trenzado coa música, que é a forma que nos dá a sensibilidade, que nos dá o ritmo do corazón, é dicir, que nos dá o sentimento, que nos dá a emoción. Xa que logo ese trenzamento, esa trenza, fai unha poesía absolutamente única e diferenciada. Tamén porque a súa poesía é unha traxectoria artística e vital. En artística incluo, por suposto, a poética e a escrita, porque é unha arte. E é unha traxectoria que, ao meu entender, e malia que iso pasa con todos os autores e autoras, no seu caso é quizáis máis salientable, que é unha poesía e é unha obra que cobra toda o seu sentido, toda a súa intensidade na abordaxe do conxunto. É dicir, coido que é moi interesante abordar toda a obra de Luisa para entender realmente quen é esta autora e que achega a nosa poesía, a nosa literatura. E non me quero estender porque Chisco terá tamén algo, porque podo... Tesme que cortar, porque podo... Non, tranquila. Luisa é unha figura poliédrica, non? Sí. As súas caras conxúganse na luz, todas, non? Música, licenciada, bueno, estudios superiores de violino, que decía ela, tocou en orquestra, tocou tamén cun cuarteto escaño, non? Sí. Escaino. Docente, amada polos seus alumnos e alumnas,
algunhas hoxe escriben sobre ela co gallo das letras galegas, ou fan vídeos lembrando a súa figura como profesora, non? Dramaturga na orixe, poeta, ensayista, narradora, colaboradora no semanario A Nosa Terra, activista en todas causas consideraba xusto participar, militante do Bloque Nacionalista Galego, directiva da Asociación de Escritores en Lingua Galega, parte do Foro da Cultura Galega e da Mesa por a Normalización Lingüística, o conxunto de todas esas caras que forman ese prisma é o fulgor. Dela emana un fulgor que está na súa ollada, está no seu sorriso, está na súa voz e tamén en todo canto escribiu. Eva, pasados 20 anos, como a lembraste? Lembro como a vexo agora, porque para min segue a vivir e sigue con unha presenza absoluta. Outro tipo de presenza, pero se cadra aínda máis intensa, e sobre todo neste ano, que se dedica ao Día das Letras Galegas, que para mí non é un día, claro está, senón todo o ano, e así debería ser. Eu creo no Día das Letras Galegas, quero decir que hai xente que pensa que igual non debería ser. Eu creo que sí, porque xa poucos fitos importantes temos para lembrar e para facer chegar a un público máis amplo os nomes, non? Ao menos os nomes e as obras dos autores e das autoras en galego. Eu lembro a fulgurante, formidable sempre, porque era unha muller que se comprometía absolutamente con todo dunha maneira, diría case extremada. Sí, sin importarlle nunca a derrota, non? Exactamente, iso di, ela di que Perdía casi todas as batallas, pero estaba na seguinte, sempre en primeira liña, non? ela entende que hai batallas Que sí, que non se que dan non, para gañar. no, que se gañan, pero de outra maneira. Xa sei. ¿No? Creo que se gañan de outra maneira, porque senón serían ganancias como case todas as ganancias, e estas son outras, non? Porque son outras que se gañan, e por iso o seu fulgor, porque están no estar no bordo, é dicir, no fío escintilante do extremo. Que quero dicir con isto? Quero dicir que Luísa, en todo o que facía, tentaba ir sempre alén do último paso, non? Sempre alén, máis aló, máis aló. Iso, tanto na súa escrita, como, e cando falo da súa escrita, estou falando da súa música. Isto non o podemos esquecer, porque a música e a escrita e o pensamento son unha trenza que se dá na súa obra, non? É dicir, que indisolublemente van xuntas, van de mans dadas sempre. Pero hai unha anécdota. Ela un día comentoume que deixara a música, bueno, tamén cando empezou a ser docente, pero deixou a música porque se quería dedicar a escribir. E non podía facer as dúas cousas. É dicir, iso da mostra foi unha decisión difícil. Ela confesábame que fora unha decisión difícil, pero mostra o seu compromiso, non? É dicir, como se entregaba a todo aquilo no que se metía, non? É dicir, naquilo que se poñía a traballar. E eu creo que este fulgor, esa orixinalidade, radica fundamentalmente nesa capacidade, en esa vontade de ir até o límite, de situarse no bordo do verso, que é un precipicio. É dicir, e bordear sempre ese precipicio que é tamén o da propia existencia. Porque en Luísa dase tamén creo que xa o dixen antes, ese paralelismo, que non é un paralelismo, que é outra vez falo da trenza, non? É un ir xunto, por iso di tamén, podería facer da poesía a miña biografía, non?
Por qué? Porque a través da súa propia escrita está transformándose. Niso é maravilloso como vai xunto nela nunha especie de dialéctica, non? Se queres falamos logo disto, non? Pero é unha dialéctica entre o vivir e a experiencia estética ou a experiencia de comprender ou entender, non? Nela, en principio, son dous planos que en algún poema incluso se opoñen, pero non hai oposición. Ela é moi, neso, é moi hegeliana, ten unha dialéctica que non opón, senón que incorpora, non? É dicir, os opostos incorpóranse nunha síntese e iso é o que ela fai, non? Con esa evolución persoal e poética que é bárbara, non? Porque é moi evidente. É dicir, por iso dicía que hai que ver toda a súa obra para achegarse un pouco a entender o alcance, todo o alcance da súa poesía, que desde o meu punto de vista é enorme, non? É enorme. Entón, ten carne. A poesía de Luisa, amén de ser unha poesía, como di moita xente, do pensamento, unha poesía da indagación, unha poesía reflexiva, sen embargo é unha poesía que ten carne. E ten carne porque ten a carne do corazón, porque ten o ritmo do corazón. É dicir, a música de Luisa, na poesía, na prosa igual, pero bueno, moi especialmente na poesía, é unha música que parte do corazón. A palabra poética é fundamentalmente rítmica. Ela fala de palabra melódica, non? E ese ritmo, esa melodía, ven do corazón. E cando digo do corazón, é real, non é metafórico. É dicir, que o corazón vainos a máis velocidade, bueno, a rotación do sangue vainos a máis velocidade ou de salto segundo as emocións que imos tendo, non? E iso aparece en Luisa dunha maneira asombrosa. Asombrosa no sentido de acaída, de eficaz. Eficaz no sentido de que a expresión revela absolutamente e expresa con absoluta precisión o que quere dicir. Por iso é unha poesía que cando a lemos ou cando a lemos ou cando a recitamos, cando a decimos en alto, non é algo simple, é algo que vai facendo o seu traballo, é algo operativo. É dicir, a gran poesía é operativa, porque pásanos pola propia fisioloxía, non? É dicir, pásanos por dentro, pola carne, e pode transformarnos. Senón, simplemente, é unha lectura que pasa como por unha superficie lisa. Non é así a poesía de Luisa, senón que é unha poesía exixente. Exixente para o propio corpo e, desde logo, para o ámbito emocional ou mental, non? Que para min sempre está unido ao corpo, quero dizer que non son cousas separadas, non? Bueno, e entón, non sei se xa me perdín da pregunta, non? No, pero podemos incidir un pouco máis en eso porque, bueno, Luisa nace en 1957 e publica o primeiro libro de poesía, Música Reservada, en 1991, non? Con 34 anos, non? É unha escritora un pouco serodia, non? De alguna maneira, porque a xeneración súa estaba publicando xa cando ela publica o seu primeiro libro, non? Pero temos comentado a veces que en Música Reservada está todo, ao final un pouco resumido todo o que vai ser Luisa na súa obra escrita, non? Vais a manifestar ademais aí a fondura do seu coñecemento da literatura e da filosofía, que lle dá ao seu pensamento un valor que non é moi frecuente na escrita do noso país, noso. Velaí a primeira, acabas de falar de Hegel, non? A primeira cita de Música Reservada
invoca o concepto da beleza de Hegel, non? A beleza é a esencia realizada, recolle ela, non? Pero tamén Hölderlin a continuación, Humberto Eco, ironía, xogo metalingüístico, enunciación ao cuadrado. Por certo, estamos nun espacio de libros, ela tamén xogaba ca ironía. Un libro sí que non vale para calzar unha mesa. Escribiu. Adorno, o espírito non é nada fora das súas palabras, Nietzsche, Lukács. Eso todo vai a estar, é o sedimento que vai alimentar logo toda a súa obra, tanto o ensaio como a poesía fundamentalmente. A ver, Serodia é unha escritora serodia porque previamente está sendo música. Claro, por eso, sí. E é moi complicado ser unha virtuosa do violín e ademais escribir, non? E ademais estudar dúas carreiras e ademais Sí, está claro, eso sí. E ademais facer tantas cousas, bueno, que facía. Vivir, sí, pero bueno. Entón, é verdade que Música Reservada é o seu primeiro libro, pero xa que falas de música reservada e de que efectivamente eu tamén coido así, que todo está aí para logo desenvolverse de maneira moi diferente, pero todo parte de aí, digamos que as súas teimas ou as súas liñas de pensamento para seren despois transformadas, mesmo confrontadas, etc., están aí xa, pero se cadra volvemos outra vez á música. É dicir, para Luísa, como di no seu ensaio, no seu maravilloso ensaio, a música do outro lado a poesía, ela fala, así como, por exemplo, na tradición Vedanta, non se di nos Upanishads, aparece que todo o que vive soa. Luísa di pola súa parte, nese ensaio que acabo de citar, que na orixe, fose cal for, tivo que haber un ruído. Non? E o ruído é o efeito da vibración na materia. E a vibración é un movimento periódico desa materia. Se a esa vibración lle damos unha intención e lle aplicamos un sentido, estamos ante a música, pero tamén ante a palabra, non? E ela fala precisamente aí, engade, que durante séculos, sobre todo na nosa tradición occidental, na nosa cultura occidental, a música e a palabra, ademais de ser originariamente unha entidade, camiñan durante moitos séculos nunha soa forma artística que é a poesía. E aínda, cando se separan a posteriori, a palabra poética segue mantendo como radicalidade ou como aspecto fundamental o ritmo, non? E o ritmo ela fala de pensamento que anda. A palabra é ritmo e o ritmo é retorno. É dicir, que a palabra que ela di melódica, toda a poesía ha de ser palabra melódica, segundo ela, e tamén unha música da existencia. Por iso, como dicía antes, ela fala de que escriba a súa biografía, porque ela quere transcrever, digo así nun verso, transcrever aquilo que vibra en min, aquilo que escoito, aquilo que é. É dicir, que lle está dando unha dimensión quase ontolóxica ao son, non? Eso está tamén nas tradicións máis antigas, non? Entón, esa música, hai unha música lonxíncua que é a dunha memoria xa perdida, pero hai tamén a música do agora, do presente, cuxo eco vai ao fondo, e esa palabra melódica ten a misión, digamos, ou a función de traer cara a luz, non? De alguna maneira é como resucitar
transformando a memoria, ¿no? Esto é maravilloso e isto está absolutamente presente en toda a obra de Luisa. É dicir, a poesía casi como unha exhumación, non? Pero non unha exhumación calquera, senón que é darlle vida, lograr unha forma de vida que é máis que vida, non? A forma é fundamental, porque a forma é ritmo, e non hai nada que viva, que vibre, se non ten forma, non? Que non vibre vitalmente, quero decir que non teña forma. Por iso hai uns versos maravillosos de música reservada nos que di como laborar no instante nítido da forma o eco máis profundo e máis humano conxelado como a presa nas estatuas extasiadas co seu propio esquecimento. Isto xa é unha autopoética. E é metapoética. É dicir, que está dicindo que ela está a facer. Non? Logo di, desecado o humor do cotidiano torrencialmente perdido na delicia, volcar a escueta síntese da hora co prazer de recostarse no infinito. É dicir, que é nesa transformación onde ela acada a experiencia do infinito. Isto é moi importante para Luisa porque é un estado, e é un estado de conciencia que ela busca de cote. Falábamos da forma. A forma é un tema, esa transformación, ese proceso de metamorfose que realiza quen escreve da propia materia, é dicir, emerxendo, non? Da propia materia, é o tema fundamental de música reservada. Non en balde, ela no prólogo, ou no prefacio a este libro, ela di que o libro nace dunha experiencia musical, unha experiencia musical, eso xa o di todo, que busca o lume da palabra para entender a sombra do seu corpo. Isto é maravilloso, non? É maravilloso. Tamén é certo que esta definición está nos situando tamén onde estamos neste libro, que é nun certo idealismo. É dicir, na actividade mental do suxeito poético. Non? É dicir, é un libro en certa medida moi idealista, onde se, ademais de reflexionar sobre o feito estético, reflexionase sobre o propio ser humano, non? Sobre quen é o ser humano, quen son, e outras cuestións existenciais, non? Pero, bueno, voltando á forma. A primeira parte, a música reservada, é un libro que está dividido en 5 seccións, en 5 partes. A primeira, homónima, titúlase tamén Música reservada, é precisamente a máis autopoética, é unha metapoética, onde ela expresa a súa elaborada definición ou a súa elaborada proposta poética, faino reflectido, non? Transparentado nos seus poemas de forma poética, é dicir, realizando. Ela realiza o poema contándonos que é un poema e como se fai un poema. A importancia que Luisa lle dá a isto é clara no sentido de que esta sección pertence a 1987, a seguinte a 1986, vou pôr na palabra, e o Grial do Sol Perdido a 1985. Esta inversión cronolóxica, para min, ten o sentido de tamén un pouco paralelo a música reservada, o que significa, é dicir, que era no Renacemento aqueles músicos que tocaban ou interpretaban pezas moi especiais, non? Con atrevidas, imos dicir, non? Que rompían de alguma maneira o canon establecido, pois nunha cámara aparte, pois eles tocaban ese tipo de música.
Eu creo que Luísa tamén nos introduce nesta primeira parte do libro nunha especie de cámara, non? É dicir, aquí ímonos iniciar no que é a poesía, no que é un proceso poético, no que é unha experiencia estética. Casi todos os poemas desta parte son sonetos. Non é tampouco algo... Luísa nunca... Na súa obra nunca aparece nada que sexa o show, ou que sexa... Sempre todo está medido e todo ten unha significación moi precisa. Todo, todo, absolutamente todo. Co soneto está remitíndonos á importancia da forma. Pero eu creo que tamén está... É unha fórmula ben acaída para ela para o razonamento que expón. E que ten, como dicía antes, esa dialéctica hegeliana, de modo que os dous cuartetos sempre son, conteñen a tese e a antítese e os tercetos a síntese. E sempre, para Hegel, por exemplo, o que ten máis verdade, efectivamente, porque aí está sintetizado todo, non como dicíamos antes por oposición, sino por síntese, non? Entón, esa é unha fórmula que a ela lle vale para explicar e para contarnos ese proceso, non? A mente outras cousas. Efectivamente, que apareza Hegel, que apareza Hölderlin, que apareza Nietzsche, que apareza Eco e que apareza Adorno, é claro que son autores que, por unha banda, se ocuparon dos problemas estéticos. Luísa sempre vai ás orixes en todo aquilo que fai. Utiliza dabondo o método xenealóxico, é dicir, que vai sempre a buscar as orixes de case todo o que aborda, e ela vai ás orixes, é dicir, cando a estética comeza como ciencia, non? E entón, aí, despois de Baumgarten e tal, pues, Hegel, digamos que é unha referencia necesaria, non? E fundamental. Entón, Hegel, como ti decías, Hegel ten esa cita que di o velo e a realización da idea, non? Mais ou menos. Sí, Mais ou menos. Ou que tamén se pode traducir porque é a esencia realizada. A esencia realizada, que tamén pode ser a percepción sensorial do absoluto, non? É dicir, tamén se pode levar aí. É dicir, segundo contemples ou segundo realices, segundo creas, non? Entón, eu creo que neste libro, neste primeiro libro, Luísa sí que está moi cerca dese idealismo, non? De querer chegar a través da esencia, para ela a esencia é o pensamento. De feito, hai un verso, agora igual non me lembro ben, pero que di materia, como di, materia, bueno, materia que no ar se consolida, sustancia do pensamento ou algo así. Bueno, é dicir, que o pensamento, digamos, que é o último chanzo na evolución, digamos, espiritual, non? Na evolución humana. Achégase aí un pouco a Hegel, non? Tamén Hegel, é dicir, entende que a poesía, máis que a música, se achega a ese espírito absoluto que ele entende como o último chanzo a onde chegamos, non? Onde se acaba a historia e todo eso. Porque a poesía, ademais da música, que é capaz de achegarnos, ou de achegarnos o infinito a nós, o absoluto a nós, pero tamén nós somos capaces de achegar ali polo concepto, non? Que ten a poesía, ten a palabra que é o ámbito concepto, a dimensión conceptual, non? Pero non só é Hegel. Luísa tamén cita a Hölderlin, os últimos versos dese maravilloso poema que é Arquipélagos, non? Onde se fala do mar como metáfora ou como símbolo do devir incesante, non? Da aparición e desaparición dos ciclos,
da natureza como continua transformación. Pero para Hölderlin ese devir infinito conleva consigo sempre a ferida que é a escisión pola razón. É dicir, a razón produce unha incisión na natureza e separámonos dela, non? E esa para ele é unha ferida, é unha fenda. E entón o infinito para Hölderlin incorpora esa fenda, non? Incorpora esa dor, esa ferida, e tamén en Luisa. Eu creo que eso tamén está en Luisa, para quen, por outra banda, o mar é un termo polisémico sempre, pero sempre presente. Non hai que esquecer que ela era unha muller de mar, non? Nacida, residente na Coruña, pois, lóxicamente, o mar ten unha importancia real moi importante. Pero hai outro autor que para min, que está aí tamén neste primeiro libro citado, que é Nietzsche, que ten unha influencia fundamental, pero en toda a obra, absolutamente en toda a obra. Mas digamos que, estando presente xa neste libro, van sendo máis importantes segundo imos evolucionando a súa obra. Entón, podíamos xa pasar ao seu libro, falar de Nietzsche. Quere dicirse... O seu libro que é o outro lado da música, a poesía, non? No, é ruído. O segundo libro de poesía. Claro, o segundo libro é do lado da música a poesía, naquela invoca desde o principio a música grega, non? A conxunción música, da poesía e da danza como esa perfección hegeliana, non? Das tres conxugándose, non? A ver, de música reservada, que, como dicía, é un libro moito máis abstrato pola presenza do pensamento, pero dun pensamento moi organizado, moi repensado, é dicir, dicía antes que era pensar o pensamento e que era buscar a autoconsciencia, buscar facer consciente o inconsciente, etcétera, etcétera. En todo caso, é a experiencia tamén do instante como verticalidade, como ten definido Bachelard, por exemplo, é dicir, como ese instante no que callan, no que coexisten as simultaneidades, non? Nun mesmo instante. Pasa desa verticalidade, pasa a horizontalidade da rúa. É dicir, algo se rompe, para empezar. É dicir, a armonía rompe. Toda a armonía, digamos, o aspecto formal apolíneo, poderíamos dicir, de música reservada, vai quebrando xa nos últimos poemas. Algo vai pasando. Non só porque vai deixando, xa non hai sonetos, hai estruturas máis polirrítmicas, non só por iso, senón que de repente algo pasa dentro. Aparece a soidade, aparece a angustia, aparece o non ser, aparecen contradicións, é dicir, aí pasa algo. Entón aparece Ruído, o seu seguinte libro, onde efectivamente ela, de poesía, sí, onde ela sae á rúa. Claro, estou falando agora mesmo da poesía, sí, ten razón. É que polo medio eu creo que a Ruído leva tamén a escrita do ensaio e a escrita da narrativa. Sí, o que pasa é que eu creo que todo o que está na poesía está na narrativa tamén. E o que está na narrativa está na poesía. Pero esa situala na rúa, o mellor provén da narrativa. De Silencio ensayamos e de Teoría de xogos. Eu entendo máis ben que iso coexisten, pero que é máis ben
porque no momento en que deixes de facer a pregunta quen son ou que me pasa e non sabes, de repente algo rompe en ti, sabes que onde te tes que buscar é no outro, non? Cando buscas ao outro, aparece xa unha ética. Entón pasamos dunha reflexión, unha autorreflexión, unha autoconciencia, etcétera, etcétera, a decir que é o que teño ao meu redor, saes de ti. Normalmente saímos de nós porque algo nos conmove, non? Sí. Algo pasa. Ela, na súa autopoética do ano 2000, que é algo moi interesante, a posteriori, pero é que Luisa sempre fala a posteriori, e é que as conclusións na poesía, sobre todo na poesía, eu creo que se atopan tempo despois, non? É dicir, é como a estética, digamos, a estética sempre ven despois das obras, non? É dicir, históricamente tamén, claro, porque non pode ser de outro modo. Entón, ela en 2000 di comprender un estado de conciencia orixinado por un desarranxo na concepción previa do mundo. Xa está aí. Non? Que produce a irrupción dunha expresión. Que quere dicir un desaxuste, un desarranxo? Que quere dicir? Quere dicir que algo está pasando dentro de ti e que non encontras a forma de expresalo. Porque xa non che vale as formas armónicas, porque ti estás en disarmonía, porque ti estás en disonancia. Porque algo está acontecendo. E por que digo isto? Porque é obvio que a súa transformación persoal vai xunto coa súa transformación poética. Entón, cando ela sai á rúa, pon o pé na rúa, tamén fai outra cousa, fai unha escoita ao exterior, porque ela ata ese momento está escoitando o ritmo do seu corazón, está escoitando o seu sangue, e hai varios poemas que teñen este asunto, non? Sin embargo, ela cando decide sair de si mesma porque algo a conmove ou porque o decide así, ela empeza a escoitar outra música, ruído. Pero ela vai dicir despois, isto é poesía, un ruído provocado. É dicir, non é simple ruído, é ruído provocado. Cando eu fago ruído provocado, estou facendo música. É dicir, que ela non abandona a música, senón que fai outro tipo de música. Porque o pensamento xa é outro. Por iso di, comprender é un estado de conciencia, etcétera, etcétera, etcétera. Un estado de conciencia que en min fai ferver, por veces durante moito tempo, un magma informe que busca unha forma. E cando por fin a adopta, resulta unha forma que se podería ouvir, unha melodía, melodías, disonancias, armonía ou desarmonías, non? Sin esquecer, di que ouvir está comprendido tamén nos verbos sentir e escoitar, non? O sea que, quero dicir, que aí xa hai outra cousa. Amplía a súa os seus sentidos, digamos. Agora está no mundo. Pero como sempre, Luisa vai ás orixes. E entón, precisamente, Ruído comeza, non falo xa do primeiro poema, da muller e a filla que contemplan fora, isto é tamén interesante, é dicir, hai un diálogo parateatral no que miran dende dentro o que pasa, os que pasan polo camiño, é dicir, que están dentro, aínda, pero xa con roturas, que é a primeira sección de Ruído, significativamente roturas, aparece a orixe, que é o canto. Cando ela fala que necesita producida a primeira ruptura,
que é a do canto, lóxicamente, é dicir, cando a música e palabras se separan, cando razón e natureza se separan, aquí volve a estar esa fenda, di nun poema maravilloso, o da escada, non? Que o home non se resigna a esa división, sube a escada, é dicir, sube no canto, porque escada tamén é escala, sube no canto e ten a experiencia do inefable. Claro, pero despois di, pero cando ese inefable, é dicir, cando esa experiencia empeza a vender os chanzos da escaleira, é dicir, empeza a negociar co inefable, aí acabouse o tema, non? Aí empezamos escada abaixo da civilización, que di noutro poema. Entón, ela sempre está buscando esa xenealoxía, non? É dicir, de onde vimos e cara a onde vamos, non? Porque e entón aí vemos que cambia xa a música por completo. Entón, para Luisa o mundo, nesa ollada, é tremendo, porque é o mundo da corrupción, é o mundo da soidade, dos seres humanos emburbullados, e da falta de comunicación. Isto é fundamental en Luisa tamén, Pero eu creo que eso todo está presente, por exemplo, en o primeiro libro de relatos. Claro. Non me sale aquí. Silencio ensaiamos. En silencio ensayamos, non? Porque aí está a distopía, está a soidade, está o desconcerto, ese relato tremendo do tren pola noite, está a paranoia do home que conduce nun atasco, todo eso, ese regresar desde música reservada a poñer o pé no chan, eu creo que pasa por ese libro, sabes? Que nese libro Luisa volve non deixou nunca, pero inicia un camiño que para min vai estar conectado con ruído e en concreto. Creo eu, Sí, sí. Bueno, é que é unha evolución. Claro, pero... É dicir, pero creo que na poesía, a poesía recolle o eco máis profundo, como ela di. O eco máis profundo e máis humano, non? Entón, por iso falo especialmente da poesía. Non sei que todo iso está nas outras obras, todo. Por iso digo que todo está en todo. É dunha coherencia, é dunha coherencia. Sí, toda obra é coherente. É unha trama, absolutamente, non? E son os mesmos temas, ela mesma di que hai moi poucos temas, non? Ela di, os temas son moi poucos. A morte e a vida, ou tal vez só a vida, ou quizáis só a morte, non? E os temas son o mundo, pero á vez o mundo son eu. Isto é moi interesante tamén. E di, o tema é o que me fai a min comunidade, non? Unha preocupación polo devir da humanidade, unha maneira humana de ser galega, unha preocupación polo devir de ser galega. É dicir, que tamén está aí incluída a dimensión cívica e a dimensión política de Luisa. É dicir, está en todo, non? Bueno, en Ruido, ela encontra ese mundo horrible, pero lonxe de ser o seu posicionamento nihilista, é de resistencia, non? Por iso o segundo epígrafe é ritos de resistencia. E quen pode resistir? Ela sabe que a revolución é moi complicada, non? Entón, como se pode resistir? E entón ela di esa fórmula maravillosa, porque é unha ecuación perfecta, metapoética tamén, que di isto é poesía, un ruído provocado, non ornamento sonoro, arabesco para as puntas dos dedos, innecesarios encaixes para a alma dormir ou sentir a levedeza da onda cando apenas chega a romper. Provocación de boca con fame. Isto. E a fame adormece ou reclama.
Fronte á rutina, o rito da palabra ten sapel do mundo. Un tambor que desperta. A pel estremécese porque recoñece a morte que baila fora da tumba. Isto é tamén unha muller que resiste. Non? É impresionante, porque está todo aquí. Está todo aquí. Está, por unha banda, a denuncia dunha civilización en decadencia absoluta. Por iso di provocación de boca con fame. Non esta monodia do viver, como di noutra ocasión, non? Está a morte, non? Que é ese fío sempre que nos conduce. A pele estremécese. Está o tambor, un tambor que desperta, que son as orixes da vida, non? E nos leva a unha memoria ancestral, non? É dicir, que está todo aí, pero está sobre todo a muller. Ela encontra na figura da muller a verdadeira loita para transformar a realidade. Ela entende que non hai outra maneira. E, de feito, faino tamén de si propio, non? É dicir, que hai un poema que me parece formidable no que di xa non leo. Quere dicirse que ata entón ela roubou como Prometeo o lume das obras era unha persoa moi lida, non? As citas que temos no primeiro libro, pero de repente di, xa non leo. O sea, agora eu vou descubrir o mundo, o firmamento que aparece ante min e aí vou eu abrir camiño, non? Porque xa vou eu andar por min mesma. E entón escribe eses poemas, creo que fundamentales, do feminismo, diría eu, do noso feminismo, que son muller mensura, que é un pouco o retruque, non, contra esa frase adscrita, bueno, que se lle adscribe a Protágoras de o que o home é a medida de todas as cousas, non? Pois non, a muller ten que ser, non? Nós podemos ser a medida tamén de todas as cousas ou das nosas cousas como mínimo. E logo ten ese outro poema no que remata con ese verso impresionante que é pero se ti non me ves, estic en guerra. Que me parece alucinante, non? Porque ela sabe que só a través da liberación da muller se pode transformar a sociedade, é dicir, o paradigma patriarcal. Porque non só se transforma a muller, senón tamén o home. E ela convida ao home Sí, ela sempre decía que a esa non quería levar a loita sin homes. Non me invitedes nunca a un acto, a un recital no que estemos mulleres soas. Claro, porque son fundamentais e porque son vítimas tamén eles, non? Ela noutro poema, que para min ten unha resonancia absoluta co Fusquenlla de Avilés de Taramancos, bueno, Avilés de Taramancos está presente absolutamente na obra de Luisa, non? Era tan ben querido e tan admirado, non? Para ela. E ela di, fuxamos, non? Fuxamos, é hora de irse, se estamos vivos. Do ser social criminalmente patriarcal como unha venda, non? Algo así. É dicir, que ela está propoñendo unha transformación da sociedade dende aí, que é unha maneira radical, claro, de transformar. Non só é defender os nosos dereitos, a nosa liberación, sino arrastralo todo nesa loita. Por iso di, cando nós tamén arrastradas, o sea, con todo o corpo e arrastrándonos pola terra, non? É dicir, é unha loita integral, decir, de pensamento e de acción, sobre todo de acción, porque Luisa non era amiga das retóricas, feminista nin ninguna outra. Ela estaba máis pola intervención social, política, etc. É dicir, cambiar dende aí, é dicir, a poesía ha de ser un lugar fundamental dende onde reescribirse e de onde reescribírmonos, porque esa era outra que coincido perfectamente con ela, é dicir, a ambición máis grande dun
de quen escreve, creo eu, é reescribir esa obra con quen lé, non? E porque aporta, achega algo esa outra persoa, está dialogando coa obra, non? Non, e sempre estaba, non? Sempre contamos, non? E querían cambiar os barcos de Oza, os barcos da Dársena da Coruña para o porto de Oza, os mariñeiros non querían, e ali estaba ela recitando, falabas antes dos bordos, no bordo do barco, en solidaridade con eles. Querían tirar o edificio modernista maravilloso do asilo da Coruña a galería máis xenerosa da cidade, escribela en concreto, non? E ali estaba ela recitando, montaban Reganosa cerca do teu territorio e ali estaba ela recitando contra a ubicación de Reganosa. Nunca máis, sempre estaba participando desa intervención inmediata na fronte. Por iso decía eu que moitos foron derrotas, pero nunca lle importaba, porque sempre estaban a seguir. É que a derrota é non loitar. Xa, por eso. Claro. Ela o ven dicindo despois, sí. Claro. Entón, pero bueno, neste libro Ruido é importante tamén esa apertura do eu, non, que dicíamos ao principio, de abrirse aos outros, como, e é moi nietzscheano isto, non? E entender o eu contra o idealismo, por exemplo, e entendelo eu como un proceso, como unha construción. Ela di nun poema como era? Bueno, xa me acordo agora. Ser un, eu, sí, van caín, bueno, non me lembro agora. E que estas horas levanteme moi cedo. Non, desnudarme, desatarme a cada paso en que cai cada eu que vai conmigo para ser alguén en outro e outro en outro e esquecer o modo en que se esquece o olvido. Xa o dixo todo, non? Xa o dixo todo, claro. É dicir, hai que facer un traballo de muda, non? De muda continua para ser. Esa era Luisa. E se hai unha imaxe que me define, é esta. É dicir, é un continuo esforzo por alzarse dende si mesma. E eu coido que aquí aparece Nietzsche rotundamente, xa, como dicía, música reservada, pero desde logo en Ruido absolutamente. E logo ven en concreto. E volvo outra vez a unha teima personal que teño, que a vinculación entre a prosa e a poesía de Luisa, porque concreto que é un libro sobre, basicamente, non que de máis cousas, non? Pero sobre a especulación e a destrucción dos elementos máis simbólicos da cidade da Coruña, non? Que é a súa cidade. En teoría de xogos, a protagonista chega da aldea á cidade e mira a cidade e reflexiona sobre que ela xa estuvera ali acompañada dun mozo antes, e logo volveu á aldea e ora regresa. Entón, descubre unha cidade destruída pola especulación. E o fai Luisa na novela dunha maneira moi semellante a como vai a escribir logo os versos de En concreto. Bueno, en concreto, volvo a dicir, é unha consecuencia de Ruido. Xa. Hai que dicir que en Ruido, por exemplo, case todos os versos, non, pero para reforzar esta idea de eu en construcción, de eu de suxeito en proceso, hai que dicir que en Ruido case todos os poemas a última palabra casi son anacíclicos nese sentido, non noutro, pero a última palabra dun está no seguinte, e así vai, non? É dicir, que de alguna maneira está aí dándonos a entender xa unha progresión. En Ruido a música, non o dixen, a música rompe por completo, aínda non, porque onde rompe por completo é en concreto, pero si xa aparecen estruturas rítmicas absolutamente varias, diferentes, aparece o versículo, aparece o verso libre, aparecen encabalgamentos, aparecen aliteracións, é dicir, que todos os recursos fónicos á súa disposición están aí perfectamente utilizados.
e chega en concreto, e chega a unha linguaxe absolutamente vanguardista no ensaio do outro lado da música a poesía. Ela na sección que lle corresponde a Manuel Antonio, Luisa é moi Manuel Antoniana, Manuel Antonio está moi presente na súa obra, describe, ela era grande admiradora de Schoenberg. Schoenberg é o que leva tamén nunha teima por levar a evolución musical ata o seu extremo, é precursor de alguna maneira de todas as vanguardas posteriores á Segunda Guerra Mundial. Schoenberg é, digamos, un dos principais dos inventores, imos decir así, entre aspas, do decafonismo, do serialismo, é dicir, de levar a música a ese extremo da disonancia, da asonancia, etc., etc. Ela fala disto neste libro e pon en paralelo, é dicir, di que iso é o mesmo na literatura, concretamente na poesía, naquelas imaxes que son chocantes, é dicir, que nos rompen os esquemas. Eso sería, por exemplo, a asonancia. Bueno, entón, a asonancia é moi interesante, porque a asonancia é que xa non rixe a norma da armonía, é dicir, a norma de unha nota tónica predominante que é xerárquicamente a principal e arredor da que xiran todas as demais notas, non? Rómpese con esa estructura xerárquica, digamos, para que todas as notas teñan a mesma importancia. Mais ou menos isto así, grosso modo, moi grosso modo. E iso é moi importante tamén, porque é unha maneira máis horizontal, non vertical, senón máis horizontal de entender non só a música, sino o mundo. Claro. Entón, iso é moi importante neste libro. E xa iso vai se levar ao extremo en concreto, onde ela se vai fundir coa propia cidade. É dicir, a cidade é ela mesma, o suxeito poético, van facer un percorrido de revelación, desvelación ou de exhumación e de construción. Porque ese eu, que xa saiu de si mesmo, di algo así, a cidade e eu e tal, asentamento dos pasos arredor da mente, non na mente, senón arredor da mente. Entón, ela vai facer un percorrido pola cidade que é un percorrido xenealóxico, é dicir, ela vai dar as orixes da cidade, que son aldeas, certo, pero no sentido lendario, da lenda, vai ser Hércules é o vencedor, non? Sobre Xerión. E ela con quen se vai identificar é con Xerión, é dicir, co perdedor. Isto é moi interesante porque con quen se vai identificar o noso povo? Co triunfador, que é o foráneo, non? Que é Hércules. Pero, sin embargo, debaixo está Xerión. Bueno, o eu poético deste libro identifícase con Xerión, como se vai identificar con todas as clases máis vulnerables, como vai ter unha simpatía, empatía, compaixón, tanto polos tolos como polas víctimas do franquismo, como polas víctimas da especulación ou da explotación económica, etc., etc., non? É dicir, pero todo iso é un percorrido pola cidade que é un percorrido xeográfico, un percorrido histórico, un percorrido da lenda, mitolóxico, digamos, e son imos dicir casi tres suxeitos, diría eu. Eu creo que hai tres suxeitos que fan esa evolución, ese traxecto, que é un traxecto revolucionario porque transforma. E porque transforma ao final o suxeito poético, que é a cidade, o eu poético
e a propia escrita. E entón aquí temos 3 estratos que teñen que estar en toda a obra, ou que deben estar en toda a obra artística, non? Que é, por un lado, o material, que sería a escrita ou a cidade, o emocional, que é o eu, porque ten o humano, a emoción, e logo o pensamento, non? Que é o socialmente establecido, o socialmente consolidado, ou seja, que é o pensamento, non? Entón, eses 3 ámbitos percorren ese espazo, que é un espazo da escrita, que é un espazo real dunha cidade e que é o espazo do propio eu. A mí eso pareceme realmente impresionante. Cun movimento dialéctico que o barre todo, a través dos ventos que pon en circulación ou que se poñen en circulación para amosar a ese suxeito poético todo o que existe nesa cidade de consciente e inconsciente colectivo, e como ela levanta todo iso para revelalo a si propio e tamén aos demais, claro, e para así transformarse, é realmente maravilloso. E aquí a linguaxe xoga a utilización dos recursos fónicos, é dicir, da música e da palabra. Hai que dicir que ela de Adorno acolle algo que me parece moi importante. E para Adorno di que en toda obra de arte ou en todo que facer artístico existe un momento formal, lóxicamente, pero hai outro que é a conceptual, que é material, que é o da materia con que se realiza a obra. E aquí estamos ante a palabra, non? A súa materialidade sonora, por exemplo. E iso, ela está aí traballando dunha maneira tan eficaz, tan expresiva, non? E así temos, pois, levada ao extremo ruído, temos ruído, propio ruído, temos aliteracións brutais, temos sintamas lexicalizados, temos onomatopeias, temos encabalgamentos abruptos absolutamente, non? Que isto para Agamben era fundamental. Para el, o que diferencia precisamente a poesía da prosa é o encabalgamento. E aquí Luisa utiliza iso dunha maneira realmente prodixiosa, maxistral, non? Diría eu. Así que nos saímos tamén deste libro pois moi tocados, non? E moi transformados. Para entrar no papagayo. Para entrar no papagayo, porque deseu que entre no papagayo. Porque xa o papagayo, de alguma maneira, o mundo das prostitutas como seres máis vulnerables, hai que pensar que é claro, o último do último, non? É dicir, son mulleres e ademais son prostitutas. É o ser máis cosificado e máis explotado, polo tanto, máis alienado da estructura social, É económica. probablemente a manifestación da especulación máis dura que se produciu na cidade. Claro, porque efectivamente, pero bueno, quería decir tamén que o tema da prostitución ben xa ten de ruído. É dicir, a atención de Luisa, a puta co pitillo entre os labios, non? A atención de Luisa sobre a prostitución ben xa dende ruído, está en concreto, moi clarísimamente, e logo xa en Papagayo xa, bueno, Papagayo é a achega que Luisa fai as fotografías que Maribel realiza, Maribel Longueira realiza sobre a destrucción do barrio do Papagayo e a expulsión das prostitutas. Claro, para construir un espacio de vivendas de luxo nos que se produce unha cousa curiosa, Eva, que hai 2 poemas que colocou María Xosé Bravo ali, 2 fragmentos de poema, un de En concreto e outro do Papagayo, e parte das paredes da urbanización de luxo que se construiu ali están vandalizadas, digamos, non con pintadas. Os poemas de Luisa están sobre branco e nunca foron vandalizadas. Ninguén se atreveu a escribir nada en riba dos poemas. Que é unha cousa que a mí me emociona moito porque vivo ao lado e paso por ali todos os días
día tras día siguen estando igual, non? E levan anos xa. Porque chaman a atención, que? Sí, Sí, pero por parte de quen probablemente non a leu, non? sí. Ou sí, Ou sí. e Bueno, eso quero sí. decir, os que Como decir, fan os grafitis por a noite, isto era un espacio maravilloso para facer a gráfica, pero nunca lle toca. sí, e eu aí creo que ademais desa denuncia, digamos, da explotación humana que supón a prostitución destas mulleres, sobre todo, e da similitude que fai ou case da identificación que fai coa especulación inmobiliaria, Muller inmobiliaria, sí. da corrupción, quero decir, en xeral, política, económica, etc. Para min o papagaio é, non en balde utiliza esa cantiga de Don Dinís, onde aparece o simulacro. A min pareceme que é un libro, non hai un só poema onde non fale do simulacro. Sí. É un tema absolutamente contemporáneo. Non? É dicir, que nós xa vivimos no simulacro. É dicir, cando o problema é cando a copia, é dicir, cando xa non te pareces non hai que parecerse ou non parecerse á copia, que esa é, tamén está a falacia, é dicir, a mentira de que hai que ser exemplar, e quen iso di ou quen iso dictamina, pois é o menos exemplar, non? Esa falacia tamén está, pero está tamén o simulacro, é dicir, que xa vivimos nel. É dicir, que xa os individuos non distinguimos entre a copia e o... Non? É dicir, que xa estamos instalados, exactamente, a copia e o original, xa estamos instalados no simulacro, non? Xa, en fin. E bueno, e aí eu creo que Luísa fai unha das homenaxes máis preciosas, máis conmovedoras que se lle poden facer á condición humana. Representada no ser máis vulnerable e máis explotado, non só polos proxenetas, digamos, senón pola propia sociedade que exclúe, que leva as mulleres a ese bueno, e aos nenos e en fin. Entón, creo que polo dito, que non é nada, porque moito dá. A min pareceme que a obra de Luisa é inacabable, é dicir, que te podes a falar dela e sobre todo se te pos a investigar as referencias, as resonancias que hai na súa obra e non das acabado, pero sobre todo eu destacaría ou salientaría a vixencia actual da súa poesía. De verdade que encontro poucas poéticas tan necesarias de tanta vixencia, ¿no? Porque todo está aí. Todo está aí, todo iso que nos preocupa, todo iso que podemos reflexionar para avanzar como sociedade, pero tamén como individuo, porque vai ser sempre, e na obra de Luisa é sempre un individuo situado, como non pode ser de outro modo, situado nun contexto social, político e tal, o que non lle resta universalidade, por suposto, claro, porque é precisamente así como é universal, non? A reflexión. Creo que, bueno, dicíasme que xa estábamos fora de tempo. No, son as 8:25. Non sei hasta que hora... Rosa. Normalmente as 8, pues Bueno, entonces... no, simplemente dicir que se me quedou un pouco fora de tal o asunto de Nietzsche, non? A mí interésame bastante porque creo que está moi de maneira moi relevante na obra de Luisa o tema do eterno retorno. Non? É dicir, esa terminoloxía utiliza moitísimo en todos os libros, en todos. Pero é moi interesante tamén no seu sentido poético.
porque a poesía de alguna maneira, como dicía antes, resucitar unha memoria transformándoa. De alguna maneira o que propón Nietzsche coa súa proposta, a máis abismal, como di el, no? do eterno retorno, non é que vai ser, como podía ser en Heráclito, non que é un eterno retorno do mesmo. Sánchez Meca, que é un estudoso de Nietzsche, di que non, claro, que o importante é ver que para esa teoría non podemos pensar nun tempo lineal, senón na concepción do tempo cíclico. Por qué? Porque no tempo lineal o instante depende do anterior e do posterior, é dicir, é un instante subsidiario. Sempre seríamos aí deficitarios porque nunca chegamos a ser o que queremos e tamén bueno, que tampouco podemos chegar máis aló, en fin, todo eso. Pero na idea do tempo cíclico, no instante presente está pasado e futuro, xa que logo eu podo actuar sobre o pasado e sobre o presente e sobre o futuro. Podo transformalo, porque o pasado está en min e que cando traio, por exemplo, a través do exercicio poético, traio a memoria, tanto sexa persoal como sexa colectiva, estou transformando. E ese é un posicionamento ético, fundamentalmente, porque quere dicir que actuemos de maneira que iso poidamos desexalo eternamente, que se repita eternamente, non? Malia que nunca vai ser o mesmo. Eu creo que, por exemplo, isto está tamén nesa outra obra, digamos, de que o Cuadrado Sator, pero que ten como título Rota cara ao interior do ollo, non? É dicir, son poemas anacíclicos, multipalindrómicos, multipalindrómico é o Cuadrado Sator, xa sabedes, e entón eu creo que aí está presente tamén o eterno retorno, de maneira que é como un magma informe, non? Que vai tomando, que vai despertando e tomando conciencia de sí mesmo, en esa medida en que toma conciencia, en que desperta, produce ese movimento porque se produce a diferencia. Entón xa non é un eterno retorno do mesmo, senón... Bueno, ten un verso aí que é moi significativo eso, pero creo que non me vou acordar, así que xa non me atrevo a decir. E bueno, desculpade porque hoxe estou moi espesa e non... Non estás nada espesa. Non, sí, non, estou moi espesa e gustaríame ter un día un pouco máis áxil, porque a verdade é que é moi interesante, non? Eloísa Villal tamén pareceme que é unha autora. Mira, no libro que o Consello da Cultura Galega dedicou a Luisa Villalta a Entender para vivir, non? Tú escribes un poema para Luisa, no que era a proposta, non? Xugar con algún texto de Luisa con unha limitación determinada, non? E ti recolles unha estrofa dun poema, non? Agora outra man e haberá outra na outra, un brazo noutro até outra aurora, a compartir no mesmo cónclave o pan e o viño e todos, sobre todo, a mesma mente como a un río. Isto fala moi especialmente desa necesidade que tiña Luisa de formar parte. Por eso a nosa antoloxía se titula Así vou eu formando parte. Hai outra... É unha vocación total, non? De claro, crear comunidade, non? Tamén. Claro, é que hai moitas cousas que non tratei aquí. Bueno, porque non é Claro, por exemplo, o tema da totalidade que está presente en toda a súa obra, como vai evolucionando tamén o seu concepto de totalidade, non? Pero ela necesita ese formar parte de forma dramática. É dicir, como ela chega, por exemplo, en concreto e di eu en nós, sen nós, eu múltiple. É dicir, que busca necesariamente a comunidade na cidade. E, a ver, está tratando na cidade,
e a Coruña, ela non nomea nunca para dotala de universalidade, non fala, non di nunca a Coruña. Na novela A teoría de xogos di A de punto. Exacto. Entón, pero en todo caso, ela está tratando un tema que ten vixencia en todo o século XX, que é sobre todo en a antropoloxía, que é a cidade, a urbe, non? E, por exemplo, Heidegger escribe que é unha cousa pequeniña, é unha conferencia que non me lembro agora moi ben, pero creo que se titula Construir, Pensar, Habitar, non? Na que di que máis difícil fala cando, bueno, convídano para dar unha conferencia porque faltaban vivendas e tal, e el pasa das vivendas e di que eso que é o de menos, non? Que o que importa é habitar, que o difícil non é construir vivendas, sino que o difícil na urbe é habitar. E iso, de feito, Luisa, creo que, non sei se é o primeiro o poema ou o segundo, en concreto, titulase Habitar. Entón, ela atopase na cidade. Luisa era fundamentalmente urbanita, Luisa, xa vedes que a natureza está moi pouco presente na súa obra. É dicir, que ela era urbanita total. Bueno, curiosamente, volvo á prosa, nas chaves do tempo si hai moita natureza. Bueno, pero porque o require. Porque o require, claro. Claro, pero porque o require. Lóxicamente, o que ela conta aí non o pode situar na cidade. Sí, que está claro. Claro. Pero sabía, quero decir que sabía facelo. Bueno, sabía facelo, pero digamos que a súa existencia está vinculada á cidade, non? Entón, e ela aí trata o tema da urbe, o tema da cidade, que é un tema de vixencia total nese momento, non? É dicir, que non só, a mí tamén me gusta dicir isto, Chisco, xa sei que ti che gusta moito dicir que é a Coruña, pero eu gústame levalo tamén a esa reflexión sobre a urbe, sobre a metrópole, non? A metrópole, que é un tema fundamental no século XX, non? E onde atopa eses seres que estamos desolados, non? Si estamos nun mesmo edificio non nos coñecemos. É dicir, ese é un problema, O sea, o que pasa é que normalizamos unha situación que eu coido anómala. Luisa denuncia iso, de alguna maneira xa neste libro. E bueno, xa para rematar, hai outra das tensións, imos dicir, dicotomías, ou como se lle queiran dicir, de Luisa moi importante, e que sobre a que pivota de alguna maneira casi toda a súa evolución é a dialéctica entre escribir ou a experiencia estética e a vida cotiá. Hai poemas nos que di que a vida cotiá que a aborrece, ou seja, que non lle interesa nada, que é unha inutilidade, non? Mas non todo é así, porque é unha dialéctica e contén as dúas. Pero esa dialéctica sempre está presente. Ela cree que para evoluir, penso eu que cree, bueno, así o demostra, creo velo demostrado nos seus libros, na súa obra, é necesario transcender, digamos, non? Facérmonos conscientes de todo iso que se esvae, da vida que se esvae, non? Facérmonos conscientes do que é inconsciente, das forzas interiores que nos fan conducir dunha maneira determinada, e ser conscientes do que acontece no mundo, do que acontece ao noso redor, pero a experiencia estética lévanos a ese lugar, alén de nós. Alén de nós, non, en nós, pero alén do que somos neste momento. E aí sigue a dialéctica, e falo de Lukács, porque para ela é moi importante Lukács. Lukács, en a diferencia entre home enteiro, el di home, bueno, pero decimos ser humano enteiro e ser humano enteiramente. Ser humano enteiramente é esa experiencia estética onde toda unha multiplicidade de elementos se unen nunha soa para darnos unha experiencia enteira do ser, unidos á vida, non? A todo. E o ser enteiro, que sería esa vida xa máis plagada de facturas, de problemas, e
e tal, non? E todo iso está en toda a obra, está, iso me parece tamén como dialéctica que lle axuda a superarse a sí mesma, que ao cabo é do que trata, me parece a min, todas as obras. Se teño que resumir algo, é un suxeito en proceso de mellorarse a sí mesma para mellorar a sociedade. Non cabe ética maior. Unha ética e unha estética que van, como diría Lois Pereiro, no mesmo peto. É o que penso. Sí. Sí, que a vida non te sorprenda xamais desprevenida. Non? Claro. Bueno, vamos a rematar. Eu traía aquí unhas palabras para rematar que me parecían acaídas ao tempo que vivimos e que son palabras de Luísa. Hoxe todo é permitido, pero é precisamente o progreso o único elemento que teñen en conta. Nós negámonos terminantemente a ser asasinos e a suicidar en nós a nosa parte cultural e política máis desenvolvida, que é a de querer en toda a terra a paz, a liberdade e a vida. Vai diante o desprezo dos suicidas co espantamortes do progreso para rirse das aves predadeiras. Di tamén o poema. Sí. Bueno, rematamos aquí, si que vos parece, sí. Gracias. Gracias. Bueno.